O secretario de Comisións Obreiras anunciou esta mañá numerosas mobilizacións na cidade durante os próximos meses, co obxectivo de seguir loitando para que Ence non abandone a ría de Pontevedra. Ademais, o sindicato sinala o PSOE como o único responsable da situación actual da fábrica. Nós estamos convencidos de que foi impulsada dende o PSOE local e en concreto por dirixentes do PSOE local, por Tino Fernández, Maika Larriba e Guillermo Meijón. Consideramos que son as persoas que están detrás deste cambio de posición por parte do presidente do goberno, de Pedro Sánchez, que utiliza un recurso ou un resorte do Estado para tratar de xustificar unha posición política. Comisións Obreiras asegura que o cambio de criterio da Avogacía do Estado con respecto á prórroga concedida a Ence forma parte dunha persecución política cara á pasteleira. Isto se provoca porque hai unha persecución política, persecución total e absoluta durante anos e que se pretende manter no tempo hacia a actividade que desenvolve Ence e hacia o emprego e hacia os postos de traballo. E esta é a realidade, é dicir, esta realidade desta persecución de políticos locales iluminados que están fora da realidade. O sindicato cree que o peche de Ence é unha posibilidade real e de levarse a cabo aseguran que provocaría un deserto industrial para Pontevedra. Solo o que supón a masa salarial de Ence, e non digo de Ence e das empresas auxiliares, digo de Ence, o salario, a masa salarial, que se utiliza fundamentalmente en consumo en Pontevedra e na súa comarca, é dunha cuantía económica similar aos orzamentos do Concello de Pontevedra. Comisións Obreiras tacha o Partido Socialista de impresentables, cobardes e mentireiros por falar dun traslado que saben que é imposible e aseguran que ninguén é consciente aínda das consecuencias reais que tería para a cidade de Pontevedra o peche de Ence.